Así atopaban os propietarios de ata 40 coches estacionados no aparcadoiro de Fernández Oujo, e na Rúa Cordieiro, os seus vehículos este domingo, rayados a conciencia e algún deles cos retrovisores rotos. Ante a alarma social xerada por este suceso acontecido na madrugada do domingo, os veciños solicitaron unha xuntanza co alcalde, que o recibía esta mesma mañá para tratar de buscar unha solución. A raíz de lo que sucedió ayer en nuestra calle y en la calle colindante, venimos a pedirle al Concello y a la Comisaría Nacional de Policía que tomen medidas en el asunto y que no es lógico y normal que rayen 40 coches, que nadie se entere, que llamemos a la policía y que en una ciudad que presumen de ciudad haba un Z con dos nacionales nada más, ¿eh? Y que vayamos a poner una denuncia a la comisaría y que solo haba una persona y no nos atiendan hasta las 8 de la tarde. Eso no es lógico. A espera de esclarecer o acontecido e identificar os autores dos feitos, os veciños relacionan este suceso coa existencia nas inmediacións dun punto negro de venda de droga. Pero nosotros tenemos un foco de venta de drogas y una casa ocupa, y como nosotros, las avesadas, porque nosotros no luchamos por nuestra zona, vamos a luchar por Ribeira entera, ¿vale? Y lo que no es normal, que nosotros tengamos que cumplir y ellos entren por una puerta y salgan por la otra. Eso no es lógico. Si hay ley, que sea para todos igual, porque yo también me puedo declarar insolvente. ¿Qué pasa? ¿Que a mí me embarga la nómina o me retiran mi casa? Entonces queremos medidas y las queremos ya, por favor. Entre esas medidas, o Concello demandará un incremento dos efectivos da Policía Local e Nacional. Estudarán outras medidas disuasorias para garantir a seguridade, como a instalación de cámaras de vixilancia e o reforzo do alumeado.